Mexar sentado é máis hixiénico e acomodado. É moi machista mexar de pé, se logo limpa unha muller. Ola, eu son Diego Collado Sánchez e mexo sentado, porque me aprenderon desde pequeno e iso é normal, está ben. Eu son Federico Pérez e mexo sentado. Mexo sentado porque sí, porque me peta, porque é máis cómodo. Mexa sentado. Ola, boas, eu son Hugo Queceta de Son da Rúa e sí, eu tamén mexo sentado. Son Alberto e non sabía que os rapaces da miña idade se sorprendesen de que haxa rapaces que mexamos sentados. Moi boas, chavales, vamos facer unha pequena demostración de o que é mexar sentado ou mexar de pé. Estamos aquí nun váter que teñen váter para mexar de pé e outro para mexar sentados. O de mexar sentados está sequiño, sen ninguna gota de pis, está máis limpo. O de mexar de pé está un poquinho máis húmedo, máis cheo de mexo que para fora, bueno. Entón, a proposta é mexar un pouco máis sentados, na medida do posible, porque é máis higiénico, máis confortable e, sobre todo, máis respetuoso que a xente que vive con nós e que ten que limpar o que nos mexamos, as pinguiñas que mexamos por fora, vale? Así que veña, incorporádevos e non costa tanto, veña. Eu son Alberto López e mexo sentado, porque non me gusta ver o váter manchado. Así teño menos que limpar, ou comigo non teñan que berrar. Hola, son Luis Iglesias e mexo sentado. Ola, eu son Manuel Manquiña e hai moitos anos que mexo sentado. É máis limpo. Luis, pásame papel. Sí, un momentiño nada máis, Manuel. Hola, son Martín e mexo sentado. E sabedes por qué? Para que miña nai non me berre. Ola, rapazada, entereime de que eredes uns putos porcos e andabades a millar de pé, pero tanto costa sentarse para mexar de pé, despois que sentarte despois e estar todo cheo de mexo, pero como podes ser tan puto porco? Séntate para mexar, que non costa tanto. Eu son José Vázquez Coello e mexo sentado, porque cando mexaba de pé, mexaba por fora, e miña nai berrábame. E agora acostumeime a mexar sentado e agora nadie ten que limpiar. Eu mexo sentado. Eu chámome Guillermo Vilar Gómez e mexo sentado porque ao principio eu mexaba de pé e miña nai díxome: Guillermo, sempre mexando de pé. E así que agora vas ir acostumbrando a mexar sentado porque non eres ti quen limpa, sou sempre eu. E entonces agora, por costume, empecé a mexar sentado. E pois agora mexo sentado. Eu mexo sentado. Vou vos dar un consello. Se o que queredes é manter o baño limpo e non estar a limpar nas pingueiras, como me pasa a min, mexad sentados. Moi boas, son Xurxo Mariño e son un firme defensor de mexar sentado. Realmente é a miña forma preferida de mexar. Todos son vantaxes. Estás cómodo, é totalmente higiénico, podes aproveitar para reflexionar. Realmente non sei como hai xente que, puidendo mexar sentado, pois se queda de pé. Que faz aí? Veña, bicos. Ola, son Paco Nogueiras. Eu mexo sentado. Moito máis cómodo e aproveito para ler. Que está na hora de ir à casa de banho, deitar o xixi fora. É o líquido amarelo chamado urina. Toda a gente faz xixi, o menino e a menina. Toda a gente faz xixi, o menino e a menina. Toda a gente faz xixi, o pai Natal e a menina. Toda a gente faz xixi, o diretor e a menina. O diretor? O seu diretor? Mas o que é isto? Calma, podemos explicar. Ola, son Xosé Manuel Iglesias, o director do IES Marco do Camballón. Despois de coñecer esta campaña, os meus alumnos e alumnas convencéronme. A partir de agora, eu tamén mexo sentado. Eu chámame Alberto Sánchez Guzmán e agora mexo sentado porque vira un vídeo de higiene
Probei e é moito máis cómodo e limpo. Agora mexo sentado. Ola, eu son Andrés Seoane e mexo sentado. Son Mini. Desde hai moitos anos mexo sentado. Son Celso Fernández San Martín e eu mexo sentado. Ola, son Sechusende e eu mexo sentado. Hai pequenas cousas no noso día a día, pequenas accións que mudan o mundo. Por exemplo, retiramos o móvil da mesa cando estamos comendo ca familia ou coas amizades para prestarnos máis atención. Ou incorporamos unha palabra nova ou dúas, ou incluso botámonos a falar en galego. E o mundo cambia. Mexar, mexamos todos os días. Mais cando reflexionamos sobre isto, de súpeto vemos que hai un conflito de xénero e comportamentos e actitudes machistas. Mexar sentados. Ola, son Isidro López Van e mexo sentado. De algún xeito, cando mexamos activamos un aspersor. É fácil imaginalo. Como unha mangueira cun chorro central que apuntamos ao centro do sanitario e con millóns de micropartículas, micropingas que se disparan urina fora do centro da diana. Fora de control. Temos aí abaixo un dispositivo para asperxer líquido a presión. Por iso eu mexo sentado. Eu son Xurxo. Eu son Joel. Eu son papá. E nós mexamos sentados. No, un peido no, tío. Venga, en serio, un peido. Pues venga, vai. Boto un peido, saco un moco, pecho a porta, prendo a luz, baixo a tapa, baixo a roupa, sento cura, vou correndo baño a facer